Que tal, señoras e señores, martes, nin te cases nin embarques. Pero hoxe cociñamos tamén no Voltas co Prato na Televisión de Galicia. Como todas as tardes pasan das 6:30 da tarde e imos cociñar algo moi especial, algo que teredes todos ou moitos e moitas en todas as casas de Galicia. Pero non vos preocupedes porque se non sabedes que receitas fixemos durante toda a semana, ide ao noso Instagram, están aí todas penduradas, tedelas aí e tamén na web da Televisión de Galicia. Sempre dicimos que as receitas é cousa vosa da xente que está na casa, pero os cociñeiros, atención, hoxe veñen cargados. Xa os poñemos nós, que pasen, por favor, Xulio e Begoña, un aplauso para eles. Vamos, vamos. A xente, non sei se o viu na casa, pero Xulio ten diante de si un agasallo de Nadal. Xulio. Anda. Que? Eso é porque fue un bo. E ti tes, Begoña? Begoña non ten. Eu non teño nada. Menuda desgracia. Pero, porque... Espera, non o abres, espera. O sea, para min. Pero espera hasta que che diga... O sea, é un regalo que che fai o programa. Con protocolo, non? Con protocolo. Xulio Mato, podes abrir o agasallo do A Voltas co Prato. Que será? Que é? Que é? Jo, pois sempre o quixen, pero nunca me atrevín a dicilo. Nunca? No. Pois que é? Porque sempre o pedía a Begoña, pero... Un machete! Un machete! Pesa, Un machete. É pesa, é bo, É por dous, É bo, no, e ademais, notase que é bo, pesa, é bo e está usado, que son os bons machetes. No, eu penso que está feito a man, non Feito a usado. man? Sí. A ver. Sí. Ahora dille que é malísimo. No, está ben. Pero hai que afilalo. Para que? Isto é para dar golpes. Bueno, pois, guardade ese machete, preparadevos. Hecho prestar un día, vale. Préstalle o que ti queiras. Atendede, home, atendede. Que cales e atende. Imos ver o que nos trae Ángeles de Narón. Home, Ángeles, e son de Narón. Vou vos contar hoxe unha das formas que teño eu de facer o coello. É a cerveza. O día anterior corto en pedaciños e poño en adobo. Poño nunha sartén un pouco de margarina e doro ben doradiño. Doro unha cebola e un pimento, si son pequenos dous. Poño mitad da fritura nunha pota. Encima poño o coello, colocando encima o resto da fritura. Añado sal e un pouquiño de pimenta. Póñolle a cerveza alrededor e poño a fuego lento. Levalle un pouquiño cocer, pero está buenísimo. Espero que vos guste, pois chao. Pois chao, Ángeles, chao. E cousa miña, o Ángeles tiña un canario na casa. Parecía que estaba alguén asubiando. Escoitábase así por detrás, non? Se cantaban moi ben, Bueno, non sei se vos fai falta para o coello utilizar un machete. Home, se estivera vivo, sí. Non che fai falta, non? Non o precisas, nin para partilo, nin nada, non? A ver cando nos ven unha receta ahora para poder usar o machete. Iso é certo. Ela propón un guiso de coello. Non sei que ides facer vos. Pois eu vou facer un coello. Vale. Pero vou utilizar a zona do costillar e vou facer en costeletiñas salteadas. Se vas facer costeletas, non? Sí, vou facer costeletas, porque había un local ali cerca de onde vivo eu que tiña especialidade en costeletas de coello a parrilla. É certo, Vale, e ti non vais a grella, pero vais ser... Non temos, pero bueno, vámonos marinar. Oigan, Begoña Vázquez. Pois eu vou facer, voume arrimar un pouco a receta da nosa convidada e vou facer un coello á cerveza, pero con as pequenas diferencias. Por que te ris cando dis unhas pequenas diferencias? Porque, bueno, vou usar outro tipo de aromáticos que non usaba ela para que a xente se atreva un pouco a facer cousas diferentes. Atención, Galicia! Begoña vai facer... Cousas diferentes. Cousas distintas. Vamos con ela, veña, a cociñar. Hai unha cousa que igual non sabedes os da casa, é que hai unha palabra que a Begoña lle causa risa. Mira que eres, A ver, vou dicir a palabra, a ver. Ahora me vai dar a risa. Solo che dá risa de pensala. Sí. Costeleta. Non me risa. Por que lle dá risa cando digo costeleta? Non o podo dicir, non o podes contar. É unha historia que non se pode contar na televisión. É unha historia de confinamento. De confinamento. Veña, contanos, va. Mira, vamos alá. Como faz o teu coello á cervexa? Mira, eu, por exemplo, o coello por nono marino está ben feito porque normalmente, pois, tanto a caza, ahora, por exemplo, pois, o coello non é de caza, pero antiguamente sí que era de caza. Entón, sí que hai que marinalos porque teñen ese sabor a monte, non? Claro. Ese sabor así máis potente. Entón, sí que se marinaba, pois, dun día para outro. E, bueno, se queres que che collen ben os aromáticos, pois está ben. O coello é bastante curioso porque, por exemplo, o coello da casa a min sempre me gustou un pelín menos que o do mercado. Que o que compro no mercado. Todo da casa está mellor.
No, ao revés. Gustábache máis Ao o? revés. A min sempre me gustou máis o que mercas que o da casa. Non sei por qué. É unha cousa... Non estar ben. Xulio, que? Estrenado. Dalle outra vez para que se vexa, polo menos, veña, dalle aí. Pero voy a dar unha sola, porque vai ser sen por ti. piedade con el, veña, aí está. Aí está, aí. Como un bisturí, eh? Aí, corta ben, hai que afiarlo un pouquiño, pero Sí, un pouquiño, está pero ben, bueno, non ten Está dúda, como non? o neno con zapatos novos, eh? Cao na leche. Ah. Mira o que levo pedindo eu meses. E vai atraño a Julio. Eso é por pedichán. Eso é por De pedichán. verdad. Bueno, de que vai ser o Vamos alá. refrito que vas facer? Mira, puxenlle un dentiño de allo, Vale. depois puxenlle cebola, allo, porro, zanahoria, vou usar. Vale? Allo, porro, cenoria, allo... Vale. moi ben. Un pouco de cebola. Vale. Hai agora curiosidade nas casas de Galicia, despois do que dixetes antes, de saber que aromáticos vai utilizar Pois mira, Begoña hoxe. vou usar vainilla. Como? Vainilla. Como? Aunque che parezca un pouco locura a vainilla, porque asociamos ao dulce. Xa. Pero pódese tamén cociñar con salgado. Vas a utilizar vainilla. Vou usar vainilla, sí. Queda moi sutil e queda moi rica, xa verás que pasada. E vou usar perrins. Señoras e señores da casa, se algunha vez utilizastes vainilla, chamade ao voltas co prato, por favor, 664-483419. E se non, danos igual, chamade tamén, home, se non Vainilla utilizastes... en salgado. Vainilla Porque en salgado, entonces sí. vainilla en salgado. Por favor, chamade, comentade as receitas, contádenos que é o que cociñades nestes días despois do Nadal. Aí está o teléfono da Voltas co Prato, así que chamada a Televisión de Galicia que estamos cociñando en directo. Marcho con Xulio. Muy bien. Ti quedas co sofrito aí. dame. Exacto. Hola, Machetes. Hola. Doctor Machete. Estou aquí cegando o coitelo. Que tal? Moi ben. Como pues, estás? Costeletas. Moi ben. Mira, pois xa cortei tanto o lombo como as costeletiñas. Vale. Xa estemos todas así un pouquiño gruesas, porque vou nas marinar Sí. con soya e un pouquiño de lima. Ah, un ¿Para adubo, qué? pero este entón é un adubo completamente distinto Claro, é para ao que darlle estamos acostumados. Sí. A ver, non sirve como adobo que, como decía Begoña, pos cuellos de caza, porque non lle vai quitar Hai ese que quitar o bravío, non lle bravío. vai quitar ese Vale. bravío, pero sírvenos, este que é de supermercado, sírvenos para darlle un Un toquiño toque. así un pouco oriental. Vale. Para probar algo diferente. Aí, Mira, aí. eleva un pouquiño de soya, te vamos onde xa a lima? Aquí. Te vamos a exprimir media lima. E entón, con isto que vamos a facer? Entre o sal A soya. da soya Sí. e a acidez da lima, vais nos empezar a cocer. A cocer un pouquiño. Ainda que despois o vayamos a saltear, pero entón o salteado vai ser máis rápido. Perfecto. Moi ben, pois recordade que non vale pro da caza, eh? Se é de caza o coello non vale este, No, a ver, este mariñado que podemos estamos facer o mariñado de siempre, para quitar así, pues, con allo, como facemos todos año, un poquillo de viño blanco, todo, pero despois escurrímosle, podémoslo meter aquí. Bueno, se o cazamos no Para macerar un supermercado, si que vale. Aí está. Eso. Chegou o momento de chamar a convidada de hoxe a ver que lle parece o que estamos facendo aquí a Ángeles de Narón. Un aplauso para ela. Hola, Ángeles. Ven por aquí. Que tal? Como estás? Acabamos de ver. Acabamos de ver, non sei. Bueno, Moi pero ben, moi son ben. as cousas que non se din da televisión. Non se debe. Non nos coñecemos nada, non nos vimos Non nunca. nos vimos Nunca nunca. nos vimos Moi antes, bien, nunca. perfecto. Vamos ver o que está facendo Xulio, veña. Hola. Imos ver aí. Vamos a ver, ahora. Benvida. Mira, pois eu teño aquí xa as costeletiñas do coello, teño as marinando con un poquinho de soya, vale? Ah, E agora que teño aquí un compendio de verduras, que o que vou facer é algunhas vounas escaldar, vounas a refriar en Pinxeo. agua con xeo, e despois vou ir salteando todas. Entón vou facer unha cama de verduriñas, así salteadas, braseadas, e despois vamos a acompañar cun braseado moi rápido e un salteado moi rápido, simplemente para que selle, van quedar super jugosas e super ricas. E además o cuello que é algo económico, isto... Sí, isto é moi fácil de facer para a xente da casa. Ángeles, que che parece o adubo que lle está facendo? Con soia e lima, algo bastante distinto, non? Distinto, sí. Pero que vai quedar moi jugoso e moi sabor. Para min diferente porque non a uso nunca. Nunca adobaras así? No. Non? No. Pois hoxe vale probar. No, a ver, No, pois a soya é barata. teño como feito cuello. con salsa de churrasco, teño feito... Con salsa, con chimichurri, con salsa de No, churrasco. con salsa de churrasco que fago eu. Non con chimichurri, O sea, salsa de churrasco da casa que fago eu. e adubas despois o coello con ela. No, poño ao forno con esa salsa. Oh, eso ten que estar riquísimo. Está moi bueno. Sí, Eso ten que estar riquísimo, sí que está moi bon, moi bon. Pois esa receita anotámola, anotámola no programa que temos que facer algún día. Interésame. Entón, posas cenouras Mira, ahora poña as a cenorias, cocer. eso é, a darlle unha escaldada solo para Vale. darlle unha pequena cocción, e despois a refriámolas rapidamente en agua con xeo, para que?
para cortar esa cocción e para potenciar o color. Ah. Porque queremos un plato colorido, como tenemos... Claro, porque temos despois, verduras- eso é o que che vai dicir eu, que tes moitísimas verduras de colores moi de distintos, moi colores variados. Non vai distintos, quedar un sobre todo, plato bonito. Queremos un plato bonito, un xardín co coello que non vai comer o xardín. Para o convertir, bueno, neste caso Ángeles. Sí. Temos un xardín moi bonito, sí, sí, moi Mira, chulo. teño brécol, teño a cenoria, teño unhas xudías, Feixóns verdes, uns champins. Feixóns verdes, é certo, Feixóns pero non me acorda. Eu recordo de feixón polo feixón máxico de Son Goku. Claro. Entendes? Claro. Por eso recordo. Vamos ver Ángeles o de Begoña. Veña, deixamos Vamos aí mirar Xulio a ver que fai cocendo e a ver que fai Begoña, que estaba co Hola. sofrito. Eu estou co sofrito. Allo porro, cenoria e cebola. Un guiso que podías perfectamente que Sí. fora como o teu, vale? Claro, é un guiso como... Algo parecido. Dixéchelo con un pouco de mala cara, eh? Ahora vengo que cambia. Dixete así, algo parecido. É que eu teño a cara de nacemento. Que va, que Eu son exagerado. así. Collín o cuarto traseiro, piqueino moi pequeniño. En dadiños Sí, en dadiños pequeniños. Entón, eso vou nos sofreír agora, así, tamén ca verdura, e vou ir engadindo os aromáticos, vale? Vai meter aromáticos un pouco especiais para que a xente da casa lle vaya perdendo o medo aos aromáticos, porque Oche, moitas veces O abusamos. trociño que vou usar. Vou usar un Mira. poquinho de vainilla. Vainilla. Sí, eso é raro para mí. Sí, sí, por Entón, Todo favor. da vainilla. Este cachiño solo, vale? Mira, ves? Nada, unha unlla, non? Nada, mira, que cachiño máis pequeniño. O tamaño dunha unlla, máis ou menos. De cañotas. Sí, dunha unlla de cañotas, un dedo de cañotas. Aí vai. Medio dedo de cañotas. Entón, Vale. este xa nos vai dar un aromático así moi suaviño, pai. E agora vamos a botar perrins. E Un poquinho de perro. como? Que é iso? Que é iso? É unha salsa A inglesa ver. que se chama perrins, Worcestershire. Como? Worcestershire. Non teremos salsas Ten nombre gallegas. raro, pero está riquísima. Worcestershire. Vale. Chámalle perrins, que é máis fácil. Bueno, Está en cualquier hai súper. no supermercado, para a xente que queira mercar, non é probar estes aromáticos que está utilizando xe Begoña. Bótalle un pouco máis, que lle fai Bótalle o falta. que queiras. Ala, xa está. Misma. Así. E O agora sea, que termino Ti de mides como a min, Sí. un pouquiño. Sí. Vale, vale. Depois Sí. probo, se lle falta, vou lle botar. Xusto. A medida de Begoña sempre así. Bueno, Ángeles, contame cal crees que pinta mellor das dúas? Cal vesti que te... Ui, Dios bueno, mío, te pode chamar máis. A ver, ti mira para min. Píntame ben as dúas. Ben, se Pero ben- por que ben- teño que mirar para ti para que No. me pinte mellor unha ou outra? Para ver o que peso aproximadamente. Oh, xa ves. Oi, se iso con gusto non ten nada que ver, Xa ves que me gusta todo. Pero con gusto ao mellor diste, venga, outro que está botando verdura ou non, ou sí, dache igual. Gústame todo. Váleche todo. Home. Pois vamos a esperar a ver que é o que pasa. Vamos mandar á zona de sufridores a Ángeles e dámoslle un fortísimo aplauso. Moi Gracias por ben. vir, Ángeles. Vale, gracias. Ai, temos unha chamada telefónica, non sei con quen. Vamos alá. Hola, Toni, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Estás aí, non, Toni? Sí, hombre. De onde Todo és? atento. De onde és? Pontedeume. De Pontedeume, bonito Pontedeume. En Pontedeume Hello. sodes moito de cociñar coello ou pasades diso? Sí, no. Aquí cociñamos de todo. Xa, sodes de Bodente, non? Como no resto de Galicia. Hello. Xa. Oye, ti o coello algunha vez o viras cociñar como está facendo Xulio, que lle está botando salsa de soia, que lle está botando No. tamén lima, ou non? No. Tens que estar alucinando como a min, eh? Non, que é moi Hola, sinxelo. Toni. Toni? Sí. Morreu, Toni. No, está aí, que está falando aí. Toni, estás aí? Estou aquí, estou aquí. Que susto, que susto. Digo eu, visto que estás vendo no programa, que crees ti que che gustaría máis? O de Xulio ou de Begoña? Bueno, nunca vin preparar o coello, nin como Xulio, nin como Begoña. Estamos todos no mismo barco. Pero eu decántome máis por Xulio. Ah, sí? Mi má. Que pasa? Sí. Por que dis mi má? Porque teño un machete, por eso. Porque ten un machete, non Toni? No, que con machete non chega aquí. Igual é polas verduras ou por qué? Gústame o do cítrico, co da soya. A mestura. Claro. A mestura. Sí. Sí, é moi agradecido. Despois o das verduras. Está guai, sí, está ben, está ben. Oiche, Toni, Dime, vente un día polo programa, home, Tens que vir. Un día, non é? apúntome, sin problema ningún. Pois xa está, nós encantados de que veñas. Mandamos un bico enorme para ti e para todo Pontedeume. Vale, un pequeño para todos vos tamén. Chao, chao, Listo. chao, Toni. E feliz Chao. cumpleaños, mano, que nunca yo digo a Sí, é xente. verdad. Digo yo a xente, pero hai que dicirlo. Que ti quedes aquí,
Cas túas verduras, cortando ya a Antes que cocción. nada, eu quero ir mandar Vale. un bico á miña cativa, que está maliña hoxe. Está mal? Sí, estivo vomitando toda a noite, así que cale a cama. Un beso, Elisa. Elisa. Mira, aquela de ali, Un besiño. aquela de ali. Un bico, Elisa. Ali, Elisa, pois Elisa, mentras papá está aquí cortando a cocción e ti recuperándote, ollo contar a Galicia 4 cousiñas, porque os coellos poden ser domésticos ou do monte. De feito, os campesiños galegos atoparon na súa caza un interesante complemento para a súa alimentación. É famosa a receita do coello á cazadora, que achega adubo e aromas a esta carne de gusto intenso e algo persoal, poderíamos dicir. Porén, na actualidade, case todos imos cazar coellos ao mercado ou ao supermercado. Así, sempre que paguemos, teremos a garantía de levar para a casa fantásticos exemplares de carne tenra e suave e nada cara, que iso, a verdade é que tamén é moi importante nestes tempos. Lembrade adubalo ben e cociñalo con cariño. Guisado, por exemplo, como lle gustaba a cunqueiro, ou frito en escabeche ou empanada. O coello pode ser maravilloso. E para mostra, as dúas receitas que facemos hoxe no Voltas co Prato, que sempre dicimos que onde están, no noso Instagram. Seguídenos, aí no noso Instagram tedes todas as receitas penduradas. Incluso Begoña nos sigue. Increíble. Sí, increíble. Increíble, A veces non me dou conta. Ás veces non te das conta, pero hasta ti nos sigues no Instagram, Sí. Que cantidad de xente sube receitas e envía receitas ao noso programa. Sí, A é ver, verdad que sí, que guai. A que andas agora? Por mira, o meu coello non termina aquí. Dixo, o meu coello Non termina remata aquí. Atención, E agora? Galicia. O Que? que estou facendo, xa o teño guisadinho, mira, ves? Sí, este é o sofrito do coelliño, sí. Xa está o coelliño todo guisadinho, mira que rico. Que bo aspecto. Mira que ben cheira. Cheira moi ben, Pois agora teño unha pasta feita por min. Esa fixeche de ti? Sí, Traballada por ti? traballada por min. Sí? No restaurante, antes de vir. No, traballou. Traballou. É que vas facer? Isto vai se queimar, Baixa. Por mira, ou sí, non? báixalle. Vale, ao 6,5. Con esta pasta vou facer unhos sorrentinos. Encántanme, flipan os sorrentinos. Explícalle, Pois- por favor, a Galicia como se fan, que son, Mira. porque é que me encantan. Unha pasta fresca, a pasta fresca é moi sinxela, xa fixeramos dunha vez. 100 gramos de fariña por un ovo, talla L. 100 gramos de fariña por un ovo. Talla L. De talla L, Sí, ovo. importante o huevo, que sea dos grandes. Vale, entón, aí canto tes? E aquí teño 300. O sea que 300 tes e 3 huevos. 3 ovos talla L e Sí. 300 gramos de fariña. Exacto. Vale, se vos liades cas cantidades non vos preocupedes, que o temos todo sempre nas nosas redes sociais, así que tedelo por aí todo colgado. Entón, unha vez que tes a masa toda Ahora estirada... estirada, vou a cortar cun vaso que ten todo o mundo en casa. Vale. E pois eu teño estes moldes que se fai con cualquier plástico, recorda algunha tiseira. Vale. Xa tes o molde. E se non os moldes, se os queres comprar, tamén se poden mercar. Se os queres, mira, se os queres comprar en cualquier bazar, en cualquier ferretería ou así, os Sí, sí, compras. telos, non? E se non, ca tapa dun tupper. Ou Que sempre se quedan por aí adiante. É certo, e moitas veces que deixe descompensada, non sabes que tapa é de que tupper, entón... Mira, vamos a facer xa un. Veña, fai un aí, para ver. Vamos a facer un. O sea, co vaso, faz os O vaso, buratos. estirámoslo un pouquiño así ca man. Sí. Vale? Vale. E agora collemos un pouquiño de cuello, así do guiso. Ah, vale, aí dentro botas un pouquiño do guiso. Sí. E agora, mira, teño aquí outra cousa. Un Que? cubito de caldo que vamos a poñer aí. Pa qué? Pa que nos quede super jugoso cando salga. Ese é un cubito de caldo de xeo? Sí. O sea, de caldo xeado? Sí. Ah, Así que eso é para que cando o mordas se caiga así o caldiño por dentro, que está super guai. mima, e iso non se perderá se No. non pechas ben? Vou no pechar, ben. Hai que pechalo ben, non? Entendo Claro. que o traballo é pechalo ben. Mira, súbeme o chisme dos hielos que estaba. Pero isto vámoslo quitar daqui para que se vexa na casa, e estos son os xeos. Son os xeos co caldo, que incluso para facer cualquier Mira, aí están os xeos que están elaboración, se che queda cho caldo, congélalo así e varlle botando. Tens que facer algún guiso, algunha salsa, pois eu tes aí. O sea, caldo caseiro que un día Begoña dixo, Me que sobrou. podo facer co caldo? Pois fago uns cubitos de xeo. Sí, E chegou outro día no que dixaches, vou nos meter dentro do sorrentino. exactamente. Estas cousas pasan na mente dos máis privilexiados como Begoña. Mira, mira, Ahora mira. fagolle uns dibujiños E ahora así. péchalo, así é como se pechan, non? Sí, péchanse así Vale. e listo. Moi caseiro. Vale, pois veña, sigue aí Es- co teu, aí vamos vou. con Xulio Mato. Xulio, que? Parece que estás as de perder hoxe, Mola moito, o que está facendo Ele Begoña, está a nivel moi... Sí, está Moi top. pro, moi top, top. Moi top, sí. Top. Xa veremos despois a que sabe, pero... A ti quedaronche moi bonitas as verduras. Mira, ves por que che dicía o importante de... Quedaron moi verdes, fixade. De enfrialas, mira. Mira, O fixade. feixón verde, Colle moito máis un verde. e outro. Sí. E a cenouria,
A cenoura, igual. Ten como laranxa máis vivo, sí. Bueno, E o o que chama a brócoli... atención é o brécolo, ves? Sí, sí, sí. Mira que diferencia de color. O que máis chama a atención, fixadevos xente da casa, é o prato de Xulio, porque debe ser o prato de súa tatarabó, Sí, pois estaba aquí no programa, así que será da tatarabúa de alguén. Mira, Que estas prato máis bonito. xa están escaldadas. Vale. E aquí estas xa están salteadas, ves, como empezan xa a caramelizar. Pois ahora aquí vamos a botar un pouquiño de cada unha Bueno. destas. Vai quedar precioso. Vai quedar precioso e ademais vai repartir cartos comigo. Sí? Que che parece? A mí encanta me repartir Parece cartas. maravilloso. Pois vamos alá, 50 euros en xogo. Que parte do coello cociña hoxe Xulio Matos? Que parte do coello O cociña? costillar, as costeletas. Costeletas, non era? A palabra favorita da nosa querida Voy a Begoña. cuidar a risa. Costeleta, Begoña. Costeleta. 664-483-419, o teléfono da Voltas co Prato. Chamade, Estamos mandando así 50 euros, Así. Chamade, por favor. Aí está, pum. Bueno, mira, en esta outra tixola, Vale. puxen un poquinho de aceite. Non vai. Non vai, non? Doulle eu. Espera. Ahora. Canto queres? Vai agora, a tope. Ahora non vai. Sí. Que problema. Aí está. Aí vai, aí está. É que é moito traballo para Entón. Vitro. No, e agora vamos a ir botando o noso coello Vale. e ímolo ir simplemente salteando. Queres que o bote? Sí. Sí. No, cando ten que fumegar. Non me deixe. A ver quen está do outro lado do teléfono porque alguén quere gañar 50 euros. Solo, que tal? Boa tarde. Buenas tardes, Con quen falamos? con Ángeles, De onde, Ángeles? de Betanzos Infesta. De Betanzos? Infesta. Ah, Infesta, vale, é que non estaba escoitando, vale. Contame, Ángeles, eres de Coello, non eres? Gusto, sí, non? No, Vaya por Dios. Que me dicen, serio, non che gusta? no, antes gustaba, pero ahora non son de él. Ala, e logo, que pasou? Perdiches o cariño? No, é que os criábamos e unha vez enfermaron e desde eso... Ai, eso pasaba moito. Eu teño un trauma tamén cun coello que cuidaba de pequeno a miña avó un día dixo, un día dixo, pomba, matoume un diante e collinlle un pouco de trauma, sí. Esas cousas pasan, tamén, Ángel, sí, é así. A ver, contanos, por 50 euriños, que parte do coello cociña Xulio? As tortilletas. Moi ben, 50 euros que marchan para a terra da tortilla, para Betanzos. Que tal foi a entrada no ano, ben? Muy ben, muy ben. E o fin de ano tamén ben? Gracias a Dios, sí. Ah, Todo ben. Au, queimáchesme. Bueno, Ángeles, mira, fíxete que costeletas estamos facendo aquí, Mira, ainda que non como sexa comemos. moito de coello, Sí, ricas. Ah, queimáchesme bastante, Xulio. Bueno, vaya por Dios. Ángeles, Despois celebro o centro médico. Sí. Ángeles, tens que vir un día ao programa, mándoche un bico enorme. Igualmente. Veña, chao. Chao. Marcho con Begoña que ti agrédesme este home. Buah, Xa queimoume, estou empezando a cocer xa. Queimoume moito. Tardan nada, é 1 minuto e medio, temos xa a pasta cocida, vale? Bueno, sorrentinos recheos de caldo, De conxelado. caldo, exacto. De que era o caldo, de? Pois de polo. De polo. E de máis coello tamén. Sí. O guiso de coello que vemos aquí que está, buah. É que este guiso está xa só para mollar con pan. Xa só para mollar Sí. con pan. Quedou ben. É unha maravilla. Bueno, a cousa do caldo a min deixoume un pouco descolocado, Pódelo usar así para cualquier cousa que teñas por aí, para facer unha salsa un día, quítalo. Mira, pois xa Está teño moi caldo chulo, feito. Mola. É listo. É moi curioso. Sí. Eu creo que lle vou preguntar... Vai facer cañotas. Sí, vou facer o caldo, conxelalo. Voulle preguntar ao público, Moi se ben. algunha vez Genial. cociñou así con caldo conxelado. Parece ben? Pareceme genial. Perfecto, pois veña, arranco xunto ao público. Veña, vamos alá. Primeiro, vamos onde a nosa convidada de hoxe, de Ángeles. Ei, vou por aquí. Hola, Ángeles, que tal, como estás? Moi ben. Ángeles de Narón. Falamos Sí. con outra Ángeles agora tamén. Sí, xa escoitei. Todo Ángeles polo Sí. mundo, Home. Que che parece? Home, é que Oiches, somos... o tema do caldo conxelado, Que? que? Ti viralo algunha vez? Ti Home, conxelas? claro, eu congelo. Pero escoita, a ver, conxelas o caldo. Caldo de polo ou que faga. Faz de cubitos pescado, claro. Pero faz cubitos tamén. Claro. De caldo. Pero todas as amas de casa temos que sacar ingenio de algún sitio. Pero cubitos. Claro, nos paquetitos de facer o hielo, mételo. Pero non o conxelas nun tupper xigante. No. Bueno, hoxe estou levando unha cura de humildade, Oxe, Unha cura de humildade. O que estás levando é unha boa. Sí, estou levando unha boa porque non tiña nin idea, Os jóvenes non sabedes os nada, novos, pero... a verdade, non temos nin idea, Claro, de que o caldo se conxele. Claro.
O sea, non o caldo que fai miña tía. No, o Miña avó, caldo gallego, no, ese non o congelei nunca ainda. Mi madriña, eu sí. Pero a calquera hora que congelo, Eu que xo conxelei que cando vivía en Bilbao era moi duro, Congelo os callos, eu congelo moitas tamén, cousas. eu tamén. Ves, xa me parecía a mí. Vamos a dar un aplauso a Ángeles e ao público que temos hoxe na Voltas co Prato, que son todos maravillosos. Gracias a todos e a todas por estar connosco aquí. Veña, vamos para lá. Xulio, que? Pois moi ben, mira. As costeletas de Xulio que me queimaron as costeletas de Xulio. Pois che dixen que tiña que estar moi quente. Queres probar unha? Sí, vale, pero Pois sabes que? No, pero queima, seguro. Claro, queima. Claro. A pincela que teño, A ver. Está jugosiña, verdad, tierniña. Con estas verduriñas salteadas. E aquí estou quentando un poquinho de aceite porque vou botar no momento unhas patacas palla que fixen. Escoita, están boísimas. Home, claro que están boísimas. Flipas, E non te fías de min. Sí, están moi ricos, Buah. Marcho con Begoña, espera. Boto isto aquí. Están boísimas. Begoña, Que pasou? a ver como están os teus sorrentinos. Hola! Sorrentinos recheos de coello e de caldo de polo, de guiso de coello. De guiso de coello. Guiso de coello con cerveza. Guiso de coello con cervexa. E vainilla. Vainilla, e botaxe tamén a Salsa Perrins. A salsa Perrins. Bueno. Que muller, Que muller. Isto vai se che queimar, Begoña. Non se queima. Aí está. Apártase. Isto tamén está. Aí está. Allí. Aí está. Eu creo que deberíamos levantar a nosa convidada do día de hoxe. Cando queira. Santi, disme ti, levanta. Levanta. Vale. Ángeles, por favor, levántate, camiña cara a nós, que chegou o momento de probar Ángeles a Voltas co Prato. e andou. Vamos, damoslle un aplauso, Ven por aquí. Como Lázaro. Ponte aquí. Levántate e anda. Ahí está, como Lázaro, exactamente, ponte aquí. Ay, vamos a ir Muy con ben. pregunta de concurso. ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? Ah, entendiste que me querías decir algo. Vale, No, vale. que va. Vamos a ir coa pregunta de concurso, Ángeles, porque ainda nos quedan outros 50 euros por repartir. Begoña, esta vai contigo, Sí. Veña, como se chama o prato que cociña hoxe Begoña? Sorrentinos. Vai, así. Sorrentinos. A ver, como? Mira pa ali. Sorrentinos. Aí está, Sorrentinos, 50 euros en xogo, podedes chamar ao Voltas co Prato, 664-483419. Ángeles, chegou o grande momento, tens que probar os dous pratos. Adiante, cando queiras. E si non me gustou con eso? Pois, se non che gusta, vas ter que dicir que un está máis rico que o outro. Pero sí que me gusta. Sí que che gusta, bueno, entonces non temos problema xa. Vai probando aí. Ui, foi primeiro xa polo de Begoña. Claro, porque é máis Bueno, primeiro porque é o plato. que está a este lado. O dela é máis primeiro prato que o teu. O teu é con... Hoxe trouxeches ración persoa normal. Claro. 50 euros. 50 euros. Creo que é Hugo de Ourense. Que tal? Boa tarde. Boas tardes, callotas. Como estás? Que tal? Aquí vendo vos todas as tardes. Como nos gusta que nos vexades, de verdad que nos encanta. Moitísimas grazas por vernos todas as tardes. Pero nós, desde aquí, o que podemos facer por ti é enviar 50 euros á cidade das Burgas. Perfecto, aquí Pues estamos vamos- esperando por Ahora, ele. Pois vamos alá. Como se chama o prato que cociña hoxe Begoña Vázquez? Sorrentinos. Sorrentinos, que non son de Ourense, pero son de Italia. Son de Italia. Moi ben, Hugo. Eres de Coello ou non? Bueno, pouco. Bueno. Pero de cartos eres, polo que se ve que chamates. Sí, de canto sí. Mandamos un bico enorme, vale? E feliz ano. Veña, un abrazo. Veña. Chao. Chao. Ai, Ángeles. Estás seria probando, Estás seria. Aunque parezca mentira, son unha persona seria. Elegante, seria, formal. Además, maus, porque chegou o momento. Que difícil. De Narón leva agardando todo o día de hoxe que dar o veredicto do Voltas co Prato. Ángeles, de Narón, quen gaña o a Voltas co Prato do día de hoxe? Begoña! Nin dubidou. Begoña. Están buenísimos Está os moi dous. rico. Os dous, Bueno, Pero estaban vos, non? sí que me gustou. Pois Ángeles, moitísimas grazas por vir. Cando queiredes. Pasáchelo ben. Sempre que hai que probar. Pasáchelo ben. Sí, claro. Por nós encantadísimos de que viñeras. Señoras, señores, nós marchamos. Quedan agora coa actualidade. Estean moi pendentes da Galega. Quedan con Hora Galega. Chao. Ata mañá.